Benvidos ás perspectivas. A figura do servo de Deus no libro de Isaías é, sin dúbida, unha das máis enigmáticas e influentes da literatura antiga. O texto identifica claramente como Israel, pero despois asignalle a tarefa de reunir a ese mesmo Israel. É unha aparente contradicción que nos obriga a preguntarnos que problema intentaba resolver o profeta. Estaba a forxar unha ferramenta para a supervivencia nacional nun momento de crise existencial? Ou, pola contra, estaba a plantar a semente dunha idea totalmente nova sobre Deus e a humanidade? Unha idea que transcendería as fronteiras dun só pobo. Esa é a cuestión que imos analizar hoxe. Cal é a verdadeira natureza da misión do servo? É fundamentalmente colectiva, centrada na restauración de Israel como testemunho para o mundo? Ou encarna unha evolución cara a un ideal máis espiritualizado, un servizo e sacrificio que culmina nunha figura individual con unha misión universal? Eu defenderei que a figura do servo representa unha profunda revolución teolóxica, un cambio de paradigma que redefine o mesianismo en termos de servizo persoal e, sobre todo, universal. E eu argumentarei que, aínda que a dimensión espiritual é innegable, claro, o texto insiste en que o alicerce de toda a misión é o papel colectivo de Israel. A súa restauración nacional non é un simple paso previo, sino unha condición indispensable para que a súa luz poida chegar ás nacións. Pois ben, a miña leitura céntrase no que considero un cambio radical na expectativa mesiánica. A análise da que partimos destaca un xiro case copernicano. Pásase dun mesías rei, unha figura de poder político e militar, a un mesías servo, definido polo sufrimento e a entrega. Para min isto non é unha simple evolución, é darlle a volta a todo. Esta idea vese reforzada cando observamos a pedagogía do sacrificio na Biblia. Hai un movimento claro que se afasta dos rituais de sangue para chegar a unha comprensión moito máis profunda. O verdadeiro sacrificio é o servizo, unha vida doada para facer vivir. E aquí é onde a aparente contradicción de Isaías se volve fascinante. Se o servo é Israel e ten que reunir a Israel, a lóxica oblíganos a pensar que non pode ser todo o pobo. Ten que ser unha parte del, un núcleo fiel, o que a tradición chama o resto. Este resto convértese no embrión dun ideal que, ao meu ver, só pode culminar nunha persoa. E creo que esa culminación chega con Xesús cando Xoán o Bautista o sinala como o año de Deus que quita o pecado do mundo, conectando directamente co servo inocente e sufriente e asignándole unha misión de alcance, inequívocamente universal. Pois eu parto dun punto moito máis terreal, da claridade case brutal do propio texto. Ti es o meu servo Israel en quen me glorificarei. A identificación principal é colectiva, é nacional. Tentar espiritualizala desde o inicio é, para min, arriscarse a perder o fío da historia. A misión de reunir a Xacob non me parece unha contradicción que haxa que resolver, senón a descripción dun proceso de renovación interna. O resto fiel non é unha entidade separada que actúa por libre, senón o catalizador, o corazón que ten que volver a facer latexar a todo o corpo da nación. O comentario base subliña un concepto clave. Os salvados convértense en salvadores. Non podemos esquecer o contexto histórico. A liberación do exilio de Babilonia foi o renacimento dunha nación que se cría morta. Ese milagre visible, ese era o seu verdadeiro testimonio para o mundo, a prova concreta do poder salvador de Deus. Polo tanto, a misión universal de ser luz das nacións non é unha idea abstracta, senón unha consecuencia directa desa restauración histórica. Unha cousa non pode existirse na outra. Desposuir o servo do seu corpo nacional é convertelo nunha fantasma. Entendo que queiras ancorar a figura na historia, sí, pero insisto na dificultade textual. Se o servo é Israel na súa totalidade, como pode ter a misión de relevar as tribos de Xacob e traer de volta os superviventes de Israel? A linguaxe establece unha distinción, un axente e un receptor de acción. Non che parece que isto nos empurra cara a unha interpretación máis matizada? A ver, entendo que vexas nesa dificultade textual o serme dun individuo, pero se seguimos esa lóxica, non estamos a ignorar o que o propio texto di de forma explícita. Esa linguaxe de renovación interna é común na literatura profética. Un profeta, que tamén é parte de Israel, diríxese a Israel para chamalo a conversión. O resto funciona de xeito similar. É a conciencia crítica da nación,
A parte que non esqueceu a alianza e que ten a tarefa de despertar o resto do pobo. A súa misión é para a nación, non fora dela. Pero a linguaxe vai máis alá dunha simple chamada á conversión. Fala dunha tarefa de restauración case fundacional. E o máis importante, esa tarefa descríbese case de inmediato como insuficiente. Cito de memoria: «É pouco que sexas o meu servo para relevar as tribus de Xacob, fágote luz das nacións, para que a miña salvación acade aos confíns da terra». A misión nacional preséntase como un trampolín, non como a meta final. A verdadeira vocación é universal, e esa vocación requere unha figura que poida encarnala de forma máis plena que un colectivo nacional. Si aceptamos a túa premisa de que o servo ten que ser, en última instancia, un individuo, como explicas entón a primeira afirmación categórica do texto, «Ti es o meu servo, Israel»? Non é unha contradicción que o texto se vexe obrigado a resolver? Por que comenzar con a identificación colectiva tan clara se a intención final é presentar un individuo? Para min a resposta é que o colectivo é o suxeito permanente da misión. O resto, ou incluso unha figura individual posterior, son só os instrumentos a través dos cales ese colectivo, Israel, cumpre a súa vocación. O protagonista da historia segue a ser o pobo. Quizás a resposta sexa que unha identidade en evolución. O texto comeza co coñecido, co colectivo, pero está a empurrar ao lector cara a un concepto novo e máis exixente. É unha pedagoxía. Preséntase unha idea, o servo a Israel, e inmediatamente se problematiza. Ese servo ten que reunir a Israel para levar ao inte unha comprensión máis profunda. O resto é o paso intermedio, e a figura individual, o cumio desa pedagoxía. Chámalo pedagoxía, eu o chamo coherencia histórica. A misión é el restaurar a Israel para que, como pobo restaurado, poida ser testemunha. O universal non borra o particular, nace del. E isto lévanos á natureza desa misión. Falas dunha ruptura co Mesías rei, pero eu non a vexo tan radical. Como que non? A min paréceme unha das ideas máis revolucionarias da historia do pensamento relixioso. Paremos un momento a pensar no que isto significa. Durante séculos, a esperanza mesiánica estaba ligada a un descendente de David, un líder político e militar que restauraría a soberanía de Israel, un rei. E de súbito, Isaías presenta unha figura cuxo poder non reside na forza, senón na fragilidade, cuxo trono é o sufrimento e cuxa victoria é a entrega. Iso non é unha evolución, é unha subversión completa dos valores de poder do mundo antigo, e darlle a volta a todo. É unha subversión, sí, pero non surde do nada. A crítica profética aos rituais valeros e a confianza no poder militar, eso existiu durante séculos. Amos, Oseas, o primeiro Isaías, todos eles criticaron unha relixión de aparencias e unha política sen xustiza. O que fai o segundo Isaías é levar esa crítica á súa máxima expresión no contexto do exilio. O que se redefine non é tanto a identidade do pobo elexido, senón o xeito en que ese pobo debe vivir a súa elección. O sacrificio reinterprétase, sí, pero o marco da alianza cun pobo concreto permanece intacto. A obediencia e o servizo sempre foron o ideal da alianza. Pero é que o contexto do fracaso histórico é fundamental. A monarquía fracasara, a liña de David estaba para todos os efectos rota, a esperanza nun Mesías rei tradicional carecía de credibilidade. O profeta vese obligado a imaginar un novo tipo de liderazgo, un que non dependa das estructuras de poder que levaron ao desastre. O Mesías servo é a resposta a esa crise, é unha figura completamente desligada do poder político. O texto di, non grita ni enalza voz, non quebra a cana fendida, é antítese dun rei guerreiro, é unha ruptura. A ver, sí, entendo o teu punto, pero non creo que eso nos obligue a abandonar a idea principal. A esperanza nunha restauración nacional non desapareceu. De feito, a liberación de Babilonia por parte de Ciro foi vista como un acto político monumental de Deus. O que o profeta fai é engadir unha capa de profundidade. A verdadeira grandeza de Israel non estará en ter un rei como os demais, senón en ser un pobo servo. A misión do servo é, en primeiro lugar, restaurar a ese pobo para que poida vivir ese novo ideal. O seu esplendor maniféstase, como di o texto, na liberación histórica do exilio. É un acto concreto, visible, non só unha idea espiritual. O mundo ve a un pobo esmagado que volve á vida, e iso é o que os leva a preguntarse polo Deus dese pobo. E esa liña lévanos directamente á interpretación de Jesús, que para min é o punto de inflexión definitivo.
Cando Xoán o Bautista o identifica como o año de Deus, a referencia ao servo sufriente de Isaías 53 é casi ineludible. O texto de Isaías di que foi levado como un año ao matadouro e que cargaba cos pecados da multitude. A identificación parece directa. É unha conexión poderosa, non o nego, pero decir que é a única ou a principal referencia é simplificar demasiado. A imaxe do año é increíblemente densa para un oínte judeu do século I e a referencia máis inmediata, máis arraigada na conciencia colectiva, non é o servo de Isaías, senón o año pascual. De acordo, pero a función de ambos os años é completamente diferente. O año pascual é un sinal de protección e liberación dun poder opresor externo, Exipto. O seu sangue marca as portas para salvar os primosénitos. O servo de Isaías, en cambio, é unha figura que carga coa culpa interna, cos pecados do seu propio pobo e, por extensión, da humanidade. É un acto de expiación, non só de liberación política. Exacto. Pero non crees que ambas as ideas están conectadas? Lembremos que o sangue do año pascual non era para o perdón de pecados, senón un sinal de identidade e liberación. Foi un acto profundamente político que deu nacimento a Israel como nación. Ao identificar a Xesús como o año, Xoán podería estar asinalándolo como o agente dun novo éxodo, dunha liberación definitiva. A conexión co servo de Isaías engade a dimensión do sufrimento vicario, pero non anula da liberación nacional. Unha cousa non borra a outra. Pero eso créache un problema. Se Xoán quixese evocar principalmente a liberación nacional de Exipto, por que engadir a frase que quita o pecado do mundo? Esa frase non encaixa en absoluto coa narrativa do Éxodo, que é a historia da liberación dun pobo específico. En cambio, encaixa perfectamente coa misión universal do servo de Isaías, de quen se di que levará a xusticia ás nacións. Parece que Xoán está a recontextualizar deliberadamente o símbolo do año, afastando da súa connotación puramente nacional e proxectando a un plano universal. É que quizás entendemos pecado do mundo dunha forma demasiado abstracta. Para a mentalidade bíblica, o pecado non é só unha falta moral individual, é tamén a suma das estructuras de opresión, injustiza e violencia que escravizan a humanidade. Exipto, Babilonia, Roma, son encarnacións dese pecado do mundo. A liberación de Israel de Exipto convértese así no paradigma, no modelo de como Deus actúa para liberar a toda a humanidade desas estructuras. A salvación universal que trae Xesús está enraizada e cumple a historia de Israel, non a ignora. É o cumplimento da promesa feita a Abraham. En ti serán benditas todas as familias da terra. O universal non pode existir sin o particular que lle deu orixe. O año de Deus libera o mundo porque primeiro cumple e leva a plenitude a liberación prometida a Israel. Pero resumo, e vendo a complexidade do tema, sigo mantendo que a figura do servo representa unha maduración espiritual crucial. É unha traxectoria que vai do colectivo ao persoal, do nacional ao universal. O servo comeza sendo Israel, pero a propia lóxica do texto empúrrao a convertirse nun resto fiel e finalmente a atopar a súa expresión definitiva na misión dun individuo, Xesús, que se entrega nun servizo que transcende todas as fronteiras para abordar o problema fundamental do pecado do mundo. Pola miña banda, conclúo que, aínda que esas dimensións espirituais e universais son innegables e enriquecen a figura, estas construense sobre o alicerce insubstituíble do pacto de Deus cun pobo específico. A misión principal do servo, o seu punto de partida e a súa tarefa constante, é a restauración e renovación dese pobo, para que, como un colectivo que experimentou na súa propia historia a salvación de Deus, poida ser unha luz crible e eficaz para as nacións. O fascinante de todo isto é que a propia tensión que analizamos hoxe entre o particular e o universal non é probablemente un erro do texto ou unha contradicción que haxa que resolver. Quizáis a tensión é a propia mensaxe. Estou completamente de acordo. A idea de que a salvación universal debe nacer dunha experiencia particular e histórica é en sí mesma unha afirmación teolóxica radical sobre como actúa Deus no mundo. E é ao considerar estas diferentes perspectivas como podemos apreciar a asombrosa complexidade dese plan, un plan que opera simultaneamente a través da historia dun pobo concreto e a través dunha misión que dende ese mesmo pobo se estende a toda a humanidade.